Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Eu, como sempre, aquí moi ben acompañado. Que tal estamos? Ben. Con ganiñas de comezar? Sí. Bueno, creo que vedes que hai unha cara nova. Damos a benvida a Raquel, que ven a cubrir a baixa de Silvia. E daqui tamén viamos aí os ánimos para que se recupere, unha lesión. Bueno, nada, esperamos que este ben e de volta próximamente. E mentras, pues, temos aquí a Raquel, que ven a disfrutar da nosa compañía e a facer un pouquiño de exercicio. Que tal estás? Moi ben, con moitas ganas. Con ganas de empezar? Sí. Pois imos alá, veña. Chica nova na oficina, eso parece. Lamentablemente Silvia rompeu calcáneo e aí está lesionada, non pode, claro, non pode facer todas as piruetas que nos manda facer o Edi. Mandamos moitos bicos, pero mentres estaba aquí Raquel con nós, que seguro que fai moi ben. Xa o fiz, xa o vemos que ten moito estilo, home, encaixa perfectamente. Imos aí, facendo un poquinho de movilidade articular, dibuixando círculos co pescozo, movimentos suaves. Eso é. Cambiamos o sentido. Eso é, movimento suave. Imos ir agora cos ombreiros, dibuixando círculos. Eso é. Pois bueno, Raquel, mira, aquí non hai moita cousa que contar. O único que te podemos dicir é que teñas un poquinho de cuidado con Anxo, que é o único. Cambiamos o sentido. É perigoso logo. Sí, é un pouco... Bueno. Custalle un pouco facer bromas e... Trasnadas. Pero ao final vas odiar máis a Edi que a mí, fazme caso. Bueno, non sei, xa te direi ao final. Imos que as más na cintura, aí dibuixando círculos. E bueno, cuéntanos un pouquiño, faz deporte habitualmente? Sí, na que levo uns meses parada, pero gústame moito. Pero necesito máis, sabes? Ah, si me gusta, Estamos con boa nunha actitude. etapa de menopausia e a barriga non baixa. Pois tranquila que aquí un entreno fan por 5, Así... Cambiamos de sentido. Estás no mellor sitio. Pois a ver se o logrades vos, porque eu... Sí, pouquiño a pouco. Estrella, ti que tal, como estamos? Eu de maravilla como sempre, para que Eso vou dicir que estou mal. Sempre che vexo ben. Xuntamos as pernas, flexionamos os onllos aí e seguimos dibuixando círculos. Imos pouquiño a pouco, gañando mobilidade nese corpiño. Noemi, Anxo, vos, que tal? Cambiamos? Ben, Eu bastante perfecta. ben, de momento. De momento, verdad? Ben, imos agora os pulsos e nocellos. Cara adentro. Eso é. Cambiamos de pé. Mesmo movimento. Non sei o que estou facendo. É un poquinho de coordinación nada máis. Non sei se vou Hacia para dentro. Ahora. Moi ben, rematamos a mobilidade articular. Ahora imos pasar ao quecemento. A clase de hoxe imos a traballar os zonas de ombreiros, peito e tríceps, vale? Necesitamos halteres de mans e esteira, así que colle de todo que comezamos. Bueno, pois eu son Raquel Menor, son de Ourense, son actriz de cine, de teatro, tamén fago entretemento porque hai que comer, basicamente. Bueno, estou encantada de estar aquí. Moi ben, imos comezar co quecemento. O que imos a facer é un skipping, imos a tocar aí talóns atrás, uns 30 segundiños, imos entrando calor ao corpiño. Eso é, cada un o seu ritmo. Activando o corpo. Eso é. Moi ben, Estrella, así, cada un o seu ritmo. Eso. Levamos ben os talóns aos glúteos. Eso é. Moi ben, e agora imos a facer aí como un paso de aeróbic. O que imos a facer é abrir. Eso, elevando igual os talóns atrás, abrindo os brazos. Eso é, movimento, vale? Imos collendo aí calor. Eso é. Mirad que coordinación, Sí, sí. Xa imos mellorando, Por xa. que non o viches antes? Eso é, un pouquiño. Que ben se podía chamar este paso a ser G. De G. Un pouquiño máis, eso é.
abrindo ben esos brazos, últimos segundos. E imos pasar ahora a facer o último exercicio do quecemento. Imos abrir as pernas, abrimos brazos e ahora dende a cintura doblamos, imos a un lado e ao outro, vale? Soltando. Collemos aire arriba e soltamos cara aos lados. Que nos costa moito así. Flexionamos xeonllos e baixamos, vale? Eso é. Moi ben. Como va, Raquel? Estou quecida. Está. E vai nos contando, Primeira clase, é normal despois ter maniotas, pero imos ir pouquiño a pouco. Vale, moi ben, rematamos o quecemento e imos pasar agora a parte principal, vale? Así que collemos halteres de más e imos alá. Efectivamente, temos compañeira nova porque Silvia lesionouse, entón veu Raquel. Home, as primeiras impresións son boas, porque somos un grupiño moi xeitoso e ela, xa digo, canda nós como se levara aquí máis tempo. Pois moi ben, penso que aquí hai tolemia como traigo eu da casa, entón penso que nos próximos días xa vamos. Xa me vou integrar mellor. Ben, imos facer un exercicio de ombreiros e o que imos a facer é elevación frontal e imos ir unha e outra, vale? Sempre intercambiando. O que imos a facer é 10 repeticións, collemos aire e soltamos, elevando o brazo ata a altura do ombreiro. Eso é. Imos a facer 10 con cada brazo, sin sobrepasar a altura do ombreiro. 4. Eso é. Levamos o embigo cara adentro. Cada vez que levamos o haltere. Cantas van, Anxo? 10. Ánimo, quedan os dúas con cada brazo. E última. Moi ben, relaxamos aí ombreiros, suave. Ben, con este peso ben, podías aumentar nalgúns exercicios e noutros chegáballe ben. Non, eu de 2 para arriba. Xa irei subindo co tempo, pero para baixo nunca, sempre hai que tirar para diante. E imos repetir este exercicio, pero esta vez ímola facer cos dous brazos a vez, de acordo? Cos dous halteres. Entonces, collemos aire e soltamos arriba. Eso é. Cada vez que subo, apreto, levo o ombigo cara adentro. Van 4. 5. Temos que notar o traballiño aí nos ombreiros. 7. 8. 9. E 10. Como imos? Ben, moi ben. Con 2 kilos de peso véxome ben, porque, bueno, fai uns meses que non entreno, pero sí que viña entrenando forza xa con 10 kilos, entón, bueno. Estou aí que non baixo, pero eso non implica que non vaya a baixar nalgún momento, porque hai momentos nos que sufro para acabar o exercicio. Imos a relaxar uns segundiños porque imos pasar ao seguinte exercicio que é o empuxe Arnold, vale? Este nombre ven por Arnold Schwarzenegger, que xa sabedes quen é, non? Xa podía ser. Pois é un exercicio que inventou el. Ben, collemos os halteres e colocámonos desta forma, as palmas miran cara aos ombreiros, os cóbados preto das costelas, collemos aire e soltamos elevando. E volvo á mesma posición inicial, vale? Subo, 2, 3, 4, 5, van 6. Imos notando aí o calorciño no corpo. Sí. Caramba. 7. Dillo Schwarzenegger. 8. 9. E 10. Moi ben. Imos deixar os halteres uns segundiños, imos a recuperar porque quédanos outra serie, vale? Mira, a min Arnold Schwarzenegger encántame, pero teño que recoñecer que hoxe collen un pouco de... que tamén pode inventar outras cousas, sabes?
Eu voulle mandar unha empanada de zamburiñas a ver se inventa un exercicio que non tire tanto, porque tirar tira, Claro, el como está tan macizorro e tan musculoso non se entera, pero nós que vamos a pouquiños, hoxe sí que vai haber maniotas, digo cho eu. Quédanos outra serie deste exercicio, tira bastante de ombreiros. Como vimos? De momento vivo. De momento ben, así me gusta. Ben, preparados? Repetimos? Non, pero Repetimos. tú dalle igual. Imos alá, veña. Arma Volvemos ali. a coller halteres de más e imos repetir mesmo exercicio. Posición inicial, cóvados cerca das costelas, collemos aire e solto arriba. Acordádevos, vale? O embigo cara adentro cada vez que levamos brazos. Podemos ter os xeonllos un poquinho flexionados para non cargar na zona lumbar. Van 7. 8, ánimo, quédanos 2. 9, 9, e última. 10. E 10, moi ben. Ai, Ahora. Pois a xente nova despois fai 10 burpees. O exercicio de Arnold fixera algunha vez, pero xa non me acordaba. A verdade é que estaba ben. En principio, notei máis os sombreiros. Non che digo que dentro de 2 horas empecen os tríceps a manifestarse. Sí, sí. Agora, imos deixar un haltere de man no chan e imos a traballar só con un, vale? Imos a traballar a zona dos tríceps, imos a colocarnos desta maneira, o cóbado apunta ao teito, metemos a man debaixo da sila, collemos aire e exhalo cada vez que estendo o cóbado. Van 2, 3, imos a facer unhas 10, vale? Unhas 10. Eso sonou a máis ou menos. 6, 7, 8, 9, imos ca décima e 10, moi ben. Ai, vais notando, vais notando un poquinho a pouco. Como dixo, unhas 10. Estou a suar, a vida. Aquí cando arde a vida. Como pode que chega un momento que como xa me sobra tanta repetición tanto, pero bueno, pero faise, eu con actitude e pa diante. Veña, vamos con outro brazo, vale? Se non vamos quedar un brazo máis grande que outro. Veña. Collemos, colocámonos na posición de inicio, collo aire nesta posición e soltamos arriba, eso é. Sempre cada un adaptando o peso ás súas condicións, vale? Que levamos un tempiño parados. Comezamos con un pouquiño peso e imos pouquiño a pouco progresando, vale? Que estamos moi ben aí como Anxo tal. Pois damos aí con peso. A ver. Bueno. No. Podía darche con algún máis, me parece a min. Algo máis, algo máis. E última. 10. Perfecto, ben. Agora imos traballar na esteira, vale? O sea, deixamos os halteres no chan, traballamos ahora en cuadrupedia. Imos seguir traballando a zona dos tríceps e este exercicio eu vou a facer un pouco como Anxo. Voulle baixar un pouquiño o peso porque vai-me tirar bastante, de acordo? Eu penso que o dar feito ben, pois de ben. No, o importante é non mancarse, así que non vamos a facer aquí o cabestro. Así que imos deixar ahora, e vou deixar eu aquí os halteres e vou coller un que pesa un poquinho menos. Entón, o que imos facer é coloco os xeonllos á altura das cadeiras, man á altura dos ombreiros, aí, co lombo recto, collo flexionando o cóbado, aí, collemos aire e solto cara atrás, vale? O haltere acaba cerca do noso corpo sempre. E imos tender 10 veces. 5. Eso é. Ánimo. 8. 9. E 10. Moi ben. Imos cambiar agora. Que pasou, Raquel? Ah, de nada. Nada. Vas notando? Sí. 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 Así, bueno. Xa me peso o brazo solo. Non te preocupes, é normal. É a primeira sesión, é normal. Cambiamos ahora de brazo.
e imos darlle caña a ese brazo ahora, vale? Collemos aire e soltamos ao subir. Eso é. Noemi, estás moi calada. Estou respirando bastante, me compre. Preocúpasme. 6 7 8 9 e 10. Ben, imos levar o cuño hacia atrás, imos relaxar uns segundiños. Pois sí, ata Edi tivo que baixar de peso para que non se diga que só son eu a que baixa de peso de vez en cando. Efectivamente, Edi moito falaba de que eu só tiña as de 5, pero ao final el tamén lle baixou aí o peso. Pero bueno, hai momentos nos que hai que retirarse, un retírase, faino igual con menos peso, pero o caso é exercitarse. Imos pasar agora a facer as flexións. Recordade, podedes facelo cas pernas estiradas, cos xonllos no chan, e imos levar as mans fora da esteira, abrindo aí 90 grados. Cando flexionemos, formamos un ángulo de 90 grados, de acordo? Aí, elevamos o peito cara ao chan e subimos. Imos intentar facer este exercicio de repeticións. Entón, colocámonos na posición de inicio, collemos aire ao baixar e solto o subir, despegando o peito do chan. Dúas, eso é, aí. Ánimo, cada vos ao ritmo. Ánimo, Raquel. Canto levaba sin entrenar, Ese sonido ben incorporado, ou que? Meses. Vai me matar o meu entrenador. Non digas ao gimnasio que fuches porque aínda é unha vergonza. No, que non ten culpa. E última. Que cabrón. Moi ben, relaxamos atrás. Que mala persoa. Eu non sabía que con este exercicio viña o sonido incorporado, A mí sempre. Penso que Raquel moi ben, o sea, nótase que fai exercizo de habitual. As flexións son o meu punto débil. Nin cas pernas estiradas, nin cas pernas flexionadas, porque como non teño moita forza nos brazos. E bueno, nas flexións viña con son incorporado e a verdade é que nos deu o toque de risa da clase porque, bueno, foi simpático. Relaxa atrás un segundinho, está moi ben feito, de verdade, moi ben, moi ben. En serio? Sí, de verdade. Importante Importante a atitude, importante a atitude. Si Silvia levantara o pé. Silvia, sinto. Moi ben, agora imos traballar boca arriba, de acordo? Entón, imos volver a coller os halteres. Colocamos boca arriba. E o que imos a facer é apertura de peito, vale? Collemos halteres. Ben, o lombo ben apoiado no chan. Abrimos os brazos. Aí, os antebrazos miran cara ao teito. Collemos aire, pegamos ben o lombo, as escápulas no chan, collemos aire, soltamos arriba, abrindo, collemos aire e xunto arriba. Os brazos non están estirados de todo, están aí semiflexionados. Van 4. Con este exercicio non hai sonido, Raquel? Non. Non. Só de cara abaixo. 7. Acordadevos, cada vez que xuntamos arriba halteres, en vivo cara dentro. Quédanos 2. 9. Ánimo. E última. Ben, imos repetir este exercicio, vale? Ahora descansamos uns segundos e volvemos a completar outra serie. Son 2 series de repeticións, vale? Ben, volvemos a coller. Collemos aire e arriba soltamos. Apreto ben. Van 3. 4. Onde notades o traballo? Nos ombros. Nos ombreiros. Sí, e no peito non? Eu nos Tamén. brazos tamén, E nos tríceps, claro, que son os 3 músculos principais, vale, que traballamos aquí. Pouquiño a pouco, vais notando o traballo. Quédanos última. Ben, moi ben, relaxo.
e imos pasar xa ao último exercicio, vale? Que é específico da zona dos tríceps, que é un puxe francés. Que isto é, o que imos facer é elevamos os brazos, os halteres miran un cara a outro e flexionando os cópados como se nos fórsemos a golpear o cráneo. De feito, este exercicio chamase golpe o como era? Rompecráneos, chamase este exercicio. Ben, entón, o que imos facer é flexionar cópados e estender. Vale, 10 veces. Collo aire e solto arriba. Obviamente non nos golpeamos co haltere na cabeza. Preferiblemente. A Anxo de pequeniño xa lle pasou varias veces. Así quedou. E así quedou o pobre, pero bueno, nós non imos facer isto, vale? Ai, Anxiño, Anxiño. Que paciencia me fai falta. Ánimo, quedan os 3. 8. 9. E 10. Ben, relaxo uns segundiños. E xa estamos rematando, vale? Quédanos unha serie máis e xa acabamos. Como imos? Ben. Así me gusta, así me gusta. Imos que non é pouco. Veña, vamos alá. Collemos aire, flexiono e solto arriba. Eso é. 2. 3. 3 e medio. 5. 6. 7. 8. 9. Veña, esta última que se me está a costar. E 10. Genial, moi ben. Deixamos halteres no chan. Estiramos brazos, tiramos pernas e intentamos crecer uns centímetros aí. Eso é. Relaxo uns segundiños. Eso é. Moi ben. Ímonos colocar despaciño de pé, de acordo? Despaciño ímonos colocar de pé, porque imos tirar todo o tren superior. Eso é, deixamos o halterse aquí. Vale. Collemos os brazos atrás, estiramos, intentamos estirar a zona do peito, abrindo aí ben o peito. A mí resbalame as mans, os dedos. Puxen crema antes e resbalame. Abrimos aí, uns segundiños. Ben, ahora estiro arriba, un poquinho máis, a un lado, abrindo, eso é. Imos cara a outro lado. Volvemos cara ao centro. Ahora estendo o brazo, paso por detrás e acerco cara ao corpo. Estiramos aí a zona dos ombreiros. Cambiamos de brazo. Eso é. Xa só nos queda un exercicio de estiramentos para rematar. Imos a estirar agora os tríceps. Tiramos do cóbado cara abaixo. Aí, a man cerca da escápula. Onde cheguemos, aí, aguantamos uns segundiños. Cambiamos de brazo. Moi ben, fantástico traballo xentiña, moitísimas gracias por estar un día máis con nos aquí en Pulso Activo. Lembrade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, moi ben, sí señor. Un bico, Silvia.